Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos una vez más a Galicia Opina. Permítame que les presente desde ya a los invitados que nos acompañan esta noche. Está con nosotros, en representación del Partido Popular, el señor Román Rodríguez, portavoz de Educación y de Urbanismo en la Cámara Autonómica. Bienvenido a esta casa. Buenas noites. Está también con nosotros una vez más el señor Ismael Rego. Bienvenido, buenas noches. Buenas noches. El señor Rego es presidente de la Comisión de Economía de la Cámara Autonómica y finalmente está con nosotros también en representación del Bloque Nacionalista Galego su viceportavoz y miembro de la Ejecutiva Nacional, señora Ana Pontón. Muy buenas noches. Muy buenas noches. Benvida. Tres temas centrarán el debate de esta noche. Mañana viernes el Instituto Nacional de Estadística publicará los resultados de la EPA, de la encuesta de población activa, y todo parece indicar que rozaremos la temida cifra de los 5 millones de parados. 5 millones de personas que buscan trabajo en España y de esos 5 millones, casi 250.000 lo hacen en Galicia. El segundo tema de la noche es también muy preocupante y afecta a nuestro futuro y al futuro de los que vienen. Los datos demográficos de Galicia son pésimos y las expectativas aún peores. La natalidad va en caída libre y por tanto estamos en lo que los expertos llaman una depresión demográfica. Pero queremos poner un rayo de esperanza en este panorama tan oscuro. La agricultura ecológica ha facturado el año pasado casi un 22% más que el año anterior. Estamos tal vez ante una oportunidad para Galicia de convertirse en un referente en la producción ecológica nacional. Y por último, como no, volveremos a salir a la calle para constatar lo que realmente preocupa a los ciudadanos en nuestra sección La Calle Opina. Esta es la crónica de una noticia anunciada. Mañana se publicarán los datos de la encuesta de población activa. Todo indica que los datos serán malos y que rozaremos los 5 millones de parados. Desglosamos estas cifras en el siguiente informe. Mañá sairá publicada a enquisa de poboación activa, o indicador máis fiable para determinar o nivel de desemprego en España. Os pronósticos dos expertos non son nada prometedores. Moitos economistas preven que rozaremos, se non alcanzamos, a perturbadora cifra psicolóxica dos 5 millóns de parados. Trátase dun novo impactante récord, pero que apenas sorprende despois de 3 anos de subidas ininterrumpidas. Mentres tanto, o goberno segue inaugurando medidas contra o paro nun intento de frear esta tendencia altista. Mañá mesmo, o Ministerio de Traballo conta con aprobar mediante decreto lei un plan para facer aflorar o emprego sumerxido, que reducirá a 6 os meses de cotización recoñecidos aos traballadores que normalicen a súa situación. Con esta medida pretenden reducir a taxa de desemprego ata un 16%. Tamén se está a traballar nos colectivos máis desfavorecidos pola falta de emprego, como os parados de idade avanzada. Preténdese chegar a un acordo antes de setembro para solucionar as dificultades de acceso ao traballo deste colectivo. Máis avanzado está o plan de choque destinado aos menores de 30 anos. En febreiro decidiuse facilitar a contratación a tempo parcial dos mozos, reducindo e incluso eliminando as cuotas á Seguridade Social. 2 meses despois, as primeiras valoracións do goberno non poderían ser máis optimistas. O ministro de Traballo fala de 730.000 empregos a tempo parcial rexistrados dende o mes de febreiro. Pero os sindicatos non acaban de confiar nesta cifra, non se coñece a duración destes contratos, que en algúns casos poderían ser de semanas ou incluso de días. Todas estas medidas únense ás máis antigas, como os plans de formación para paradas de longa duración, o reforzamento do sistema público de emprego ou a controvertida reforma laboral. E aínda con todo, o número de parados segue subindo. Hai quen pensa que o goberno non toma as medidas adecuadas, outros opinan que non fai suficiente e outros que se fai todo o posible e que o problema xa está no camiño de solucionarse. O ministro de Traballo confía en comezar a crear emprego para final de ano, pero non todo o mundo comparte o seu optimismo. Toquemos madera para no llegar a esa cifra de 5 millones mañana. Sería seguramente un duro golpe psicológico, pero ante esta situación, señor Rodríguez, ¿qué debemos pensar? ¿Que las medidas que se han tomado no han sido suficientes? ¿Que no se han tomado las medidas adecuadas? Comenzamos por usted, ¿qué le parece? Bueno, eu comparto a idea que vostede dixo de que, digamos, a cifra de 5 millóns, por ser unha cifra moi redonda, teria un impacto psicolóxico pois no conxunto da sociedade española pois moi negativo, non? Como tamén o tuvo no seu momento o de 4 millóns, non? Nese sentido, creo que cando falamos do paro temos que ser realmente evaluado con moita frialdade, non?
e ver realmente onde están as causas estruturales que xeneran o paro e cales son os proxectos, os programas que nos poden axudar a que a sociedade civil sexa capaz de impulsar a creación de emprego. Nese sentido, o que fai falta, sobre todo, é xerar unha confianza na cidadanía e xerar unha confianza nos sistemas productivos. Levamos xa varios anos asistindo a un constante escapismo por parte do goberno do Estado, que, queirámolo ou non, é o responsable fundamental da situación económica do conxunto de España. Aí están as grandes políticas macroeconómicas onde se decide a nivel fiscal, a nivel de política enerxética, a nivel de mercado, etc., a dinámica ou parte da dinámica do que é o mercado de traballo. En ese senso, levamos xa moitos anos asistindo a aparición primeiro de brotes verdes, despois de que xa habíamos tocado fondo, o seguinte mes habíamos seguido tocando fondo, etc. E iso xenera unha incertidumbre na ciudadanía moi grande. E creo que o que é fundamental para que, digamos, a nosa base económica poida ser capaz de xerar emprego é que haya un clima de certidumbre económica e haya unha certa capacidade nos nosos sectores productivos de ter as ferramentas suficientes e necesarias para poder crear emprego e poder xerar postos de traballo. E fundamentalmente en dúas liñas. Por unha parte temos o mercado interno, é dicir, parte da nosa economía se fundamenta no mercado interno, no consumo interno, e parte na exportación, como calquera economía. O mercado interno, nos últimos anos, está menguando constantemente. Hai houve medidas políticas que tenderon a menguar ese mercado interno. Por exemplo, a subida do IVA, que é unha subida que xenerou que o conxunto dos precios encareceran, e iso xenera que haya unha menor capacidade de consumo e, por consiguiente, unha menor capacidade de produción e, por consiguiente, non sexamos capaces de crear emprego. Tamén houve outra serie de medidas que tampouco foron na línea positiva, por exemplo, o sacar recursos dunha parte moi importante da población, un porcentaxe significativo dos empregados públicos, tamén merma esa capacidade de consumo. Tamén merma esa capacidade de consumo cando tes unha serie de precios intervidos que en certa medida dependen de decisións políticas a nivel nacional que xeneran un incremento dos produtos básicos que moitos deles levan a unha inflación, por exemplo, a enerxía, por exemplo, os combustibles, por exemplo, todo o que ten que ver ca enerxía eléctrica, o cual o que leva é que a un encarecemento dos costes de produción é que as nosas empresas sean menos competitivas, porque teñen uns costes fixos de produción máis elevados, co cual teñen menos capacidade de sacar produtos de venta ao exterior. Se vemos todo ese mare magnum todo xunto, estamos casi ante unha tormenta perfecta, ante esa famosa cicloxénesis explosiva, onde vemos que realmente é necesario ter un cambio de timón en política económica, en política fiscal, en política enerxética, para que sexamos capaces de cambiar o ciclo económico e empezar a buscar novos nichos de mercado, novas vías de creación de emprego e, por suposto, que esas cifras non cheguen. Pero, en todo caso, esperemos e agardemos que esos 5 millóns non cheguen, porque sería un dato demoledor para a confianza do país e para a confianza de todos os ciudadanos. Bueno, la diferencia entre hoy y mañana y esos 5 millones tampoco es gigantesca. El último dato de la EPA era de 4.700.000, bordando. Quiero decir que a esta altura del partido hablar de 5.000 o de 10.000 parados más es mínimo, ¿no? Yo quería dar un dato pequeño, curioso, ¿no? Y le cedo la palabra inmediatamente al señor Rego, que me imagino que querrá contestar por alusión, pero también a este dato que no deja de ser revelador. Siempre se ha hablado de que España es un país que tiene muy poca movilidad laboral, ¿no? En comparación, por ejemplo, con Estados Unidos, con la economía americana, y curiosamente me llegó a las manos el otro día un documento que decía que el 73% de los arquitectos españoles está en disposición de irse del país. ¿No le parece revelador? Sin duda é revelador, pero é revelador tamén por unha razón, porque en España houve un boom inmobiliario, desde logo, tremendo, nas últimas décadas, e hoxe non hai ese boom, e, por tanto, iso ten unha relación moi directa coa arquitectura. Iso trouxe como consecuencia tamén que a formación dos mozos e mozas no noso país orientaran as súas carreiras en esa dirección, e seguramente que
habrá que buscar espacios fora, e logo despois hai outros tamén que van buscar espacios fora para a súa formación e para mellorar a súa formación, sin dúda tamén hai de todo. Pero, indo ao tema do paro, eu non considero moi relevante que o paro pase ou non a barreira dos 5 millóns. Hoxe xa temos un paro que é insoportable, o sea que con independencia de que vayamos pasar ou non a barreira dos 5 millóns e que é unha cifra mítica, bueno, pois en vez de quedar en 5 millóns e quedamos en 4.950.000, pois será igual de dramático. Lóxicamente eu penso que a cifra dos 5 millóns, que eu penso que non vamos a chegar, pero non por eso non vai ser unha cifra dramática, sin duda, como está sendo xa agora mesmo. O que ocorre é que eu creo que hai, diante desta situación, hai varias posicións, e hai a posición de aportar medidas para tentar resolverlo, poñer medidas, e hai a posición do escapismo, ainda que a veces se teña responsabilidade de goberno. Eu escoitaba agora con atención o portavoz do Grupo Parlamentario Popular, que é o portavoz, un viceportavoz dun grupo que sustenta o goberno de Galicia, dunha comunidade autónoma, que ten competencias en materia de empleo, porque as competencias en materia de empleo non son todas do goberno central, tenas o goberno central, tenas a comunidade autónoma e, ao final, hasta as diputacións e os concellos poden facer algo por poñer condicións para que se poida crear emprego no país. Isto quere dicir que eu poña unha barreira para liberar ao goberno de España? Non quero liberalo de nada. O que si digo é que un goberno que ten máis de 11.000 millóns de euros que proceden dos impostos de todos os galegos, algo terá que ver, algo terá que dicir ese goberno e o partido que sustenta en materia de políticas de emprego. Por exemplo, en Galicia temos transferidas todas as políticas activas de emprego. Tiñámolas co goberno anterior en Galicia e témolas con este goberno. E ao final, o paro que se suma en España é o conxunto das comunidades autónomas. Bueno, cando o señor Feijóo e o Partido Popular chegou ao goberno en Galicia, había 75.000 ocupados máis que hai hoxe na nosa comunidade autónoma. 75.000. Para ser exactos, 75.400 ocupados máis que hai hoxe. Iso quere dicir que se destruíron empleos dos que había. Claro, o señor Feijóo daquela dicía que o paro é da culpa de Touriño e do goberno bipartito. Agora di que é culpa de Zapatero. E agora xa empeza a dicir, como Zapatero anunciou que marchaba, pois di que agora é cousa de Portugal, que non se afecta a economía portuguesa. E digo, mire usted, non. Cando o señor Feijóo chegou ao goberno, Galicia destruía menos empreo que a España. E hoxe destruía 3 veces máis. Algo terá que ver o goberno de Galicia, porque o goberno de Zapatero e do Partido Socialista é igual de malo para a Comunidade Autónoma de Galicia que para a Comunidade Autónoma Vasca. Exactamente igual de malo. En Vascongadas, que as eleccións foron o mismo día, está xenerando empreo e en Galicia está se destruindo. Eu me imagino que algo terá que ver eses 1.333 millóns de euros que o goberno galego deixou sin gastar dos orzamentados nos presupostos do ano 2010. Me imagino que algo terá que ver ese parón da actividade económica, porque as administracións públicas teñen que facer dúas cuestións que son obxectivas. Unha delas, poñer condicións para que as empresas poidan crear emprego, poñer condicións no país, iso se fai co investimento público, pero tamén coa modernización do tecido productivo. Eu digo, se eses 1.300 millóns de euros e deles 223 corresponde nada menos que a Consellería máis inversora do Goberno, que é a Consellería de Infraestructuras e Equipamentos, a Consellería de Política Territorial, o sea, o Grupo Matin Corporation, ese que ustedes crearon, se estuveran en estradas, que se estuveran executando, se estuveran as empresas executando as estradas, estarían modernizando as infraestructuras de comunicación do noso país, pero tamén estarían creando actividade económica a empresas que contratarían traballadores. Ou non ser capaces de gastalos, aparte que son fondos europeos que os podemos perder, lóxicamente, isto ten consecuencias moi negativas para o emprego en Galicia, a diferencia de outras comunidades autónomas, claro. Señor Rego, volviendo a, efectivamente, usted quiere situar el debate en Galicia, me parece correcto. Mi pregunta a la señora Pontón también es de situar el debate en Galicia. Ya lo veíamos en la información, 250.000 parados en Galicia. De ellos, en España hay el 40% de esos casi 5 millones, el 40% es parado juvenil. En Galicia estamos en la mitad, estamos hablando de un 20%. Aún así, son magnitudes tremendas. ¿Qué se hace para solucionar un problema de esta magnitud? Bueno, eu creo que temos datos diferentes en relación co desemprego juvenil, porque por lo menos no que se refire aos menores de 25 anos, as últimas taxas que estaban dando... Menores de 30 estos. Rondaban o 36%, que creo que evidentemente son cifras escandalosas para a mocidade, son cifras escandalosas para a sociedade en xeral, non? Eu creo que unha sociedade non é capaz
de soportar durante moito tempo unhas tasas de paro como este, e creo que para Galicia é un problema engadido, non? Nos vamos a tocar o problema demográfico no seguinte punto, pero é evidente que un país que non lle ofrece oportunidades á súa xente nova, que estamos vendo como volve o fenómeno da inmigración e particularmente de xente nova formada neste país, pois creo que debería de ser unha das principais preocupacións que tivera o goberno. Eu lamentablemente pois non vexo nin que as reformas que se estén levando adiante por parte do goberno central estén dando resultado, nin tampouco que Feijóo, que se presentou ás eleccións, como moi ben se decía aquí, coa promesa de non só deixar de destruir emprego, sino de crear emprego nesta legislatura, pois vemos en 2 anos que o 50% do tempo, bueno, pois xa consumiu o 50% desta legislatura, vemos como lonxe de frear a destrucción de emprego, o que pasou é que se acelerou. Entón, claro, nos, por unha parte temos un goberno central que está aplicando unha política de reformas laborais que se constata con estes datos que non sirve para frear o desemprego. Constátase que a crítica que nos facíamos e era que esta política só iba a servir para abaratar o despedimento, pois son os efectos que ten. Vemos tamén como hai unha liña, non, na que coinciden tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, que é de recortar a capacidade do Estado a hora de poder investir non só en carreteras, sino tamén a hora de dinamizar a economía noutros sectores, a hora de poñer en marcha políticas que realmente xeneren industria e emprego. Eu creo que en Galiza pois vimos nos últimos anos como se están destruindo moitísimos postos no sector agrario e ademais co problema de despoboamento que iso leva en moitas zonas, como se está destruindo a capacidade do noso sector pesqueiro, como se está destruindo unha parte moi importante de emprego no sector industrial, non? Temos todo o sector naval en Vigo, bueno, pois, con milleiros de postos de traballo en perigo, e ante esa situación, bueno, pois temos un goberno da Xunta de Galiza que non actúa, que ademais se permite o luxo de deixar pois esos 1.500 millóns de euros sen executar, e tamén un goberno central, bueno, que neste momento é cautivo das directrices do FMI, do Banco Central Europeo, e que renunciou a exercer a función que ten que ter un goberno, e é que crear as condicións para que un sistema económico lle garantice o que eu creo que é básico en calquer sistema democrático, que non é só ter educación e sanidade e ter servizos básicos, sino tamén ter emprego. Creo que por esta liña vamos mal e que lamentablemente as políticas que está aplicando neste momento o Partido Socialista en Madrid pois son a outra cara da moeda e digamos, o dorso, as mesmas receitas que neste momento defende o PP e que ademais se está aplicando en Galiza e que os resultados o que din é que son un fracaso. Bien, los datos de la EPA, de la encuesta de población activa, los conoceremos mañana. Esperamos todo, yo supongo que como vosotros y yo también, evidentemente, cruzamos los dedos por no llegar a esa cifra, aunque ya asumimos que las cifras actuales son casi insoportables, ¿no? Pasemos, si les parece, porque el tiempo apremia, si les parece, pasamos al segundo tema de la noche. También preocupante, Galicia sufre una profunda crisis demográfica, la llamada enfermedad silenciosa. La población envejece y la natalidad cae en picado. Hemos preparado un completo informe para que ustedes tengan todas las claves de este asunto. Galicia está enferma, padece dunha dolencia lenta e silenciosa que acaba pouco a pouco cos seus habitantes. Dende 1987 na nosa comunidade morren máis persoas das que nacen. Isto conleva un descenso demográfico continuo que apenas se ve paliado pola escasa chegada de migrantes. E o peor non é que sexamos cada vez menos galegos, senón que imos perdendo progresivamente o noso peso dentro do conxunto estatal. Lonxe quedan as cifras de comezos do século pasado, cando representábamos preto do 12% da poboación española. A día de hoxe o noso peso demográfico reduciuse case a metade, quedando en pouco máis dun 6%. Non hai que remontarse tan atrás para comprender a importancia deste dato. O último plan de financiamento autonómico que tanta polémica espertou en Galicia fixaba a poboación como unha das variables principais á hora de repartir os seus fondos. Por suposto, nesta variable Galicia resultaba moi perxudicada. O problema non pasa desapercibido para a clase política galega. Actualmente existe unha comisión parlamentaria estudando o tema na procura de posibles solucións, pero non ten fixada ningunha data límite para presentar as súas conclusións. De todos xeitos, comeza a trascender que os tres grupos parlamentarios comparten moitos puntos de vista. Todos ven necesaria a inclusión de vantaxes fiscais que promovan a natalidade e a aposta pola implantación de máis escolas e garderías públicas.
Tamén coinciden na necesidade dunha reforma do marco de regulación laboral para reducir a precariedade, favorecer a contratación a tempo parcial e facilitar o acceso á primeira vivenda. As coincidencias son moitas, pero tamén existen poderosos puntos de discordia. O PPDG pensa que existe un problema de mentalidade na sociedade galega e fala de concienciar a poboación para fomentar a natalidade. PSDG e Bloque consideran esta premisa retrógrada e moralista, sostén que a baixa natalidade pode e debe paliarse mediante unha aposta firme polos servizos públicos. Estas diferencias de criterio, unidas á cercanía das eleccións municipais, fan que o pacto demográfico semelle aínda lonxano. Señor Rego, este es un problema de carácter estratégico, evidentemente, para Galicia. Como comentaba nuestro compañero, existe una comisión parlamentaria. En esa comisión se está valorando, o se ha valorado la posibilidad de alcanzar un gran pacto entre todos los partidos políticos, de manera a poder tomar medidas, un paquete de medidas que incentiven la natalidad. ¿Cómo está? ¿En qué estado está esa comisión? ¿Y cuáles son realmente las posibilidades de alcanzar ese pacto por la natalidad en Galicia? Bueno, eu penso que desgraciadamente a comisión está moito máis parada que traballando, porque eu penso que o traballo debía de estar moito máis avanzado. Levamos 2 anos de legislatura e os pasos que se teñen dado son moito máis pequenos do que sería desexable, co principal problema que temos non solamente para o futuro, senón xa empeza a ser un problema grave no presente. O sea, en Galicia fai poucos anos, fai 10 anos, viñamos supoñendo en torno ao 6,75% da población española. Nos supoñemos o 5,98%. Por tanto, hai un decrecemento con respecto a España que é certamente moi serio. O sea, que en Galicia, pois, nos últimos 10 anos incrementou a población en 65.000 persoas, con un incremento do 2,2%, mentres que en España se incrementou en máis de 6 millóns de persoas, un 15,4%. Aí temos un problema que eu penso que é moi serio e que temos que abordar dende Galicia, dende a altura de miras das forzas políticas galegas, dos seus líderes. Eu penso que se dan condicións nesta legislatura para poder abordar este problema co rigor necesario e tamén coa xenerosidade precisa. Eu penso que das propostas de cada grupo, aglutinando unha visión globalizadora de todas elas, eu pareceme que pode salir unha actuación estratégica para que o goberno a poña en marcha de xeito inmediato, que debe ter moito que ver, sin duda, con establecer algúns tipos de cambios na relación da administración e dos ciudadanos co propio territorio, na conciliación da vida laboral e da vida familiar, no reforzamento das políticas de protección social, especialmente para os nenos e para os maiores, e en aquelas cuestións que teñen que ver tamén co mercado laboral. Eu penso que a flexibilización do mercado laboral, o sea, dos horarios laborales, tanto para os homes como para as mulleres, para a atención a maternidade ou paternidade, eu pareceme que é imprescindible no país. Eu penso que fai falta un grande acordo que busque a máxima complicidade, non solamente institucional, senón tamén social, porque as perspectivas a futuro, hai perspectivas que son moi pesimistas, pero hai perspectivas que albiscan unha evolución da población que podíamos quedar en Galicia no 2051 en torno a 1.700.000 e pouco habitantes. Certamente é unha cifra demoledora. O sea, perderíamos na práctica máis de 1 millón de habitantes. Eu creo que é un dato suficientemente serio como para que, dunha vez por todas, asumamos todas as forzas políticas do país, que este problema hai que abordalo e hai que abordalo entre todos. Isto non é cousa dun goberno, senón que ten que ser cousa dunha visión global do país e especialmente das súas forzas políticas e sociais, e buscando, eso sí, a maior complicidade social. Señor Rodríguez, yo de todas maneras, por lo que me he documentado, constato que hay consenso de base, hay un consenso de base, quiero decir, hay un acuerdo en materia de exenciones fiscales para incentivar la natalidad, hay un acuerdo para favorecer o potenciar el contrato parcial, que está muy poco utilizado en España, hay también un acuerdo para ampliar los servicios públicos, aunque evidentemente estos no son tiempos de gastos para la Xunta de Galicia, ni para nadie, con lo cual pues me temo que ampliar horarios, crear más guarderías, etcétera, va a ser complicado. Pero
pero quiero decir que desde el punto de vista de ese gran pacto que suponga actuar con generosidad en aras del interés general del país, hay ese acuerdo. ¿Por qué las cosas están atrancadas? Bueno, eu comparto con o señor Rego, supoño que a señora Pontón, de que a cuestión demográfica, a evolución demográfica de Galicia é un dos problemas máis serios, por non decir o máis serio, que temos en riba da mesa. É un problema estructural profundo, non é un problema conjuntural, do debate político diario, que, bueno, evidentemente temos que ter perspectivas diferentes, porque temos diferentes visións de ver e interpretar o mundo, non? Pero o que sí é certo é que a situación demográfica galega nas últimas décadas ten experimentado unha evolución que agora, digamos, na foto fixa actual é preocupante, pero máis preocupante vai a ser a medio e a longo prazo, non? E a situación preocupante, eu creo que enmarcada nunha perspectiva... Le doy un dato, sí, perdone que le interrumpa, sí, le doy un dato a 2050. En este momento el dato es que por cada 4 cotizantes hay un pensionista. Sí, en el 2050 pasamos a la mitad. O que iba a dicir, por encima vamos ser poucos e ancianos, e maiores, e non activos. E non activos en gran medida. Claro. Co cual temos un problema moi serio encima da mesa, que eu creo que debemos ter unha altura de miras e debemos sacar da loita partidaria ou partidista cotidiana, porque senón non tería ningún tipo de sentido. Se nós collemos as dinámicas demográficas das últimas 2-3 décadas, vemos que a natalidade vai caendo progresivamente todos os anos. Se non vemos a mortalidade, vemos que se vai mantendo estabilizada e con un incremento da media de poboación, co cual, digamos, a pirámide se ensancha por arriba, non? Temos moitos concellos que a pirámide demográfica é unha pirámide absolutamente invertida, non? Co cual é unha situación complexa, non? Sobre todo nas zonas rurales. E vemos tamén que nas últimas décadas, fundamentalmente nos últimos 10 anos, tivemos un saldo migratorio positivo, tanto vía retorno de antigos emigrantes, como tamén do emigrante económico, é dicir, de países do norte de África, do oeste de Europa, etc., que viñeron a Galicia a buscar un posto de traballo e unha vida mellor. Certamente, menos que en outras comunidades autónomas, pois do sur de España, co cual, digamos, ese desequilibrio que hai, digamos, na zona noroeste ou no outro cuadrante sur-sudeste de España, pois hai esa brecha que se abre fundamentalmente en base ao mercado de traballo. Co cual, realmente, na situación actual, vemos que un dos aportes na nosa base demográfica, que era a poboación emigrante, está cortada, co cual estamos só falando de saldo natural. E aí temos unha caída moi forte, estadística, é dicir, pouco discutible, porque é facilmente objetivable, do número de nacidos, da natalidade, co cual hai unha caída, por consiguiente, da base humana, non? Evidentemente, a partir de aí, dese diagnóstico genérico que calquera pode facer, que se pode facer nas administracións, non? Pois, evidentemente, creo que hai as medidas básicas, todos máis ou menos coincidimos, ou, digamos, temos moitas máis coincidencias que diverxencia, non? Fundamentalmente, ter unha boa rede de servicios públicos, facilitar a conciliación laboral, ter maior posibilidade de conciliar o mundo do traballo co mundo, digamos, da natalidade ou da paternidade, etc. Son cuestións, flexibilizar os horarios, son cuestións, que todos estamos de acordo con independencia de que haya maior capacidade económica para facer un momento concreto ou noutro. Eu digo moitas veces, e en ese sentido, creo que cunha certa perspectiva, se queda académica, non, por cuestións profesionales, que hai un cambio cultural na sociedade galega nos últimos anos moi forte, non? É dicir, nós pasamos de ser unha sociedade rural, cunha mentalidade rural moi forte, fai 2-3 décadas, a unha sociedade cada vez máis urbana en todos os sentidos da palabra, non? E en todas as partes do mundo, ese cambio de sociedade, ese cambio de modelo social, o que leva implícito é unha reducción da natalidade, non? En esa situación na cual, en certa medida, estamos. E estamos cunhas dinámicas natalistas que en todos os países europeos se dou. Ata chegar a un punto no cual, como se suele decir, se toca fondo e se empezan a implementar unha serie de políticas natalistas, fortísimas, non? Cunhos beneficios fiscales, laborales, económicos, altísimos para as familias que deciden ter fillos, calquer tipo de familia, non? Para non entrar en discusión. E funcionan esas medidas, porque la prueba está en que nos países nórdicos esta situación que nós temos hoxe cun crecemento natural negativo, o tuveron fai 15 anos, non? Que pasa? Que a partir de aí se volcou
digamos, a administración pública, o Estado, en cambiar esa situación, porque tamén vían que iban a un afogamento. E hoxe, pois, digamos, o paradigma en políticas natalistas, xa remato, pois son os países nórdicos. Sí, pero hai un brote natalista en certa medida, pero está sustentado cun financiamento importantísimo do que é a natalidade e do que é o feito reproductivo en certa medida, non? Pois, dende uns permisos laborales altísimos ou rentas directas, algo famoso, aquele famoso cheque de 2.500 euros, non? Pero cun moi forte investimento público, non? Como aquí, pois, na nosa sociedade, pois, temos, entre comillas, a sociedade aos maiores con as prestacións económicas directas do Estado, pois hai tamén os menores con as moi fortes prestacións económicas. E iso é unha dinámica que vamos ter ou non, que se experimentará seguramente a medio prazo, con independencia que, por suposto, é necesario cuestións que involucren a todas as administracións, porque, se vemos do punto de vista público, concellos, comunidade autónoma, Estado, temos, entre comillas, competencias en generar un entorno social e un entorno cultural favorable pois a que haya unha maior facilidade para que as familias poidan apostar por ter un fillo. Agora tamén é unha cousa que é certa, é dicir, no feito, na decisión individual de ter un neno ou unha nena ou ter fillos, pesa moitísimo a idea de ter confianza no futuro. E isto, en certa medida, enlaza co aspecto anterior, é dicir, estamos nun momento en que creo que é algo máis ou menos objetivo, temos moi pouca confianza a corto prazo do que vai a pasar, temos medo en general, non? Porque que pasará mañá, a miña empresa irá ben, irá mal, etcétera, etcétera, co cual esa tamén debilidade de confianza no futuro tamén nos leva, pois, en certa medida... Pero ninguno de los dos males, estos que estamos tratando, ni el paro ni la crisis demográfica, son males irreversibles, digamos, ¿no? De hecho, nos podemos comparar con vecinos y salen de ambos, non salen del paro. Porque faremos algún máis, non? Porque estes xa casi parecen entrevistas. A demografía é moito máis estructural co paro, moito máis. É dicir, o paro se pode, digamos, ter uns ciclos de vida moito máis cortos. Vale, pero quería dejarle la palabra... Son tremendamente máis longos. Eu estou sorprendida aquí coas declaracións do portavoz do Partido Popular, porque pensei que coa chegada de Feijóo á Xunta de Galiza xa había confianza en Galiza, entón parece que as teses se van desmoronando, non? A verdade é que resulta moita pillería, non, que non se pode dicir unha cousa a contraria no mesmo debate, e pareceme ademais, se se quere abordar con rigurosidade e con seriedade un problema como o problema demográfico, pois facer non esa pirueta, non, de que agora hai menos nenos porque hai crise económica. Creo que o problema é moito máis profundo e, bueno, está ben aproveitalo políticamente, pero eso tamén demostra que a altura de miras coa que a veces se enfrontan os debates non é tanta como a que se presupón, coa que se presupón ou coa que se fala, non? Entón, estou de acordo que este é un problema estrutural, un problema grave para nós como sociedade, que creo que aspiramos a seguir existindo, e tamén que, aínda que este é un problema que hai en toda Europa, é certo que Galiza ten unha das pirámides de poboación máis invertidas e unhas das perspectivas nese sentido máis preocupantes, non? Que pasa? Que claro, isto non nace da nada. Isto, eu o que non estou de acordo é que se xa un problema así, ten unha parte de cambio de mentalidades, que é un problema que se dá en toda Europa, pero no noso país, concretamente, está moi claro que as políticas económicas que se viñeron aplicando tamén inciden nunha maneira moi forte en cal é a pirámide de poboación que temos neste momento. E hai decisións que se tomaron no ámbito da Unión Europea, que contaron sempre coa connivencia do Estado español, de desestructuración da nosa base productiva, de limitación dos nosos sectores económicos, que evidentemente ten pois unha repercusión na demografía. Os procesos migratorios que viviu o noso país, que non foron só hai 50 ou 100 anos, sino que se están vivindo agora, tamén inciden nese problema. E, por o tanto, eu o que teño moitas dúbidas é que realmente, máis alá das palabras, cando se analicen políticas concretas, realmente vayamos a estar todos de acordo. Eu, desde logo, me parece que existe un problema que o Partido Popular considera que é tan grave. Non entendo como hai un ano exactamente que o Parlamento acordou poñer en marcha esta comisión e o Partido Popular ativo no conxelador durante un ano. Non entendo como o señor Núñez Feijóo, que hai un ano prometeu que iba a haber un plan de revitalización demográfica, a estas alturas, a pesar de ser unha política tan importante, pois non temos ningunha perspectiva del. E, desde logo, o que menos entendo é
que se o Partido Popular concibe que o importante é que existan servizos públicos, que existan apoios familiares, o que non entende a política que se está aplicando neste momento. Porque frente ao que decía agora Román, hoxe mesmo coñecíamos un informe que analiza as políticas, a demografía e as políticas que se aplicaron de fomento da natalidade, e o que di é que é precisamente a dotación de servizos públicos e os cambios nos horarios o que máis incentiva a natalidade e que ten un efecto moito maior e moito máis importante a creación de garderías, a creación de servizos extraescolares, a regulación dos horarios laborales, que dar axudas así per se, porque logo os problemas de conciliación da vida laboral e familiar, pois creo que calquera que teña fillos ou calquera que non os teña e os teña ao seu redor, pois sabe evidentemente que iso é un problema. Claro, cando vamos a analizar a política concreta que se está facendo neste momento, que nos atopamos? Pois atopámonos unha Xunta de Galiza que non puxo en marcha ningunha soa nova escola infantil que non estivera xa programada polo goberno anterior, que se permite o luxo de ter centros de día construídos e pechados, é dicir, que se recorta todo o que ten que ver cos servizos sociais e que non ten política de reactivación económica. Entón, claro, decir que vamos a estar todos de acordo en un gran pacto que logo non se concreta en nada máis alá que, palabras que quedan moi ben na televisión, pero que na práctica diaria se vai en contra delas, pois eu sinceramente teño as miñas dúbidas. Como teño as miñas dúbidas que poidamos coincidir cando neste momento se está tramitando unha lei de familia que no fondo tamén pretende darlle cobertura a unha certa política natalista, pero que cando se vai mirar a lei, claro, o único que nos atopamos é que se quere aprobar unha lei que di que vai a fomentar a natalidade, que ten unha memoria económica na que se di con claridade que se van a conxelar os fondos destinados ás familias, ou que culpabiliza, ou que no fondo ten así unha concepción de que parece que o problema da natalidade é que as mulleres non teñen fillos, e cando eu creo que o problema é pois moito maior, non é un problema das mulleres, é un problema da sociedade e dun modelo económico no que ao final se penaliza as mulleres que queren ser nais e que ademais teñen o dereito, e eu creo que o mínimo exixible a unha sociedade democrática, de poder desenvolver a súa vida profesional. Co cal eu podemos estar de acordo en que o problema demográfico é un problema estrutural para o país. Agora ben, que a hora da verdade todos os que estamos sentados nesta mesa defendamos na práctica as mesmas políticas, eu non os suscribo, porque eu, en materia, desde logo, de servizos sociais, en materia de como debe funcionar a economía galega, que papel debe ter, creo que hai diferencias moi importantes. Eu, desde logo, co Partido Popular teñoas moi fondas. Eu creo que aí tampouco, un segundo era máis, tampouco é necesario que todos defendamos as mesmas políticas, o que é necesario é que todos partamos dunha base de que temos un gravísimo problema. E é un problema moi singular de Galicia. E en Galicia temos competencias e, por lo tanto, capacidade de decisión para abordar este problema. E por iso digo que as forzas políticas do país, desde logo o goberno, que ten responsabilidade máxima en función da confianza que lle deran os ciudadanos, é o que ten que liderar esta opción para producir ese gran acordo. Eu non estou de acordo con o señor Román en que a confianza é importante para todo. No tema da demografía, en Galicia, caiu en picao mesmo na etapa de bonanza económica. Por tanto, non debemos botarlle a culpa a iso porque non tería moito sentido. O que debemos de asumir é que temos un gravísimo problema. E aí estamos de acordo todos, estamos de acordo, se caes en algunha cousa máis, donde debemos de poñernos de acordo tamén en que cousas hai que adotar, que medidas hai que adotar. Algúnas que teñen que ver co mercado laboral, outras que teñen que ver con equipamentos sociales, outras seguramente que van a ter que ver con axudas directas á natalidade, seguramente que sí, pero que esas hai que complementalas, como están facendo outros países, con axudas directas tamén, non finalistas, pero cargando unha rede de servicios sociales exaitadas, poñendo unha rede de guarderías que hoxendía non a temos nin coberta, temos a coberta o estado de necesidade nun pequenísimo porcentaxe, e temos que poñer de acordo nunha cousa que é fundamental. Aí é onde eu penso que é fundamental o acordo. Que para dedicar recursos a esta cuestión, que é máis grave que ten o noso país, temos que deixar de dedicalo a algunhas outras. E aí onde está o problema. Temos que poñernos de acordo todos en que deixamos de gastar para poder gastar en esta dirección. E aí, seguramente que vai a ser máis difícil o acordo, pero que seña difícil non quere decir que non seña necesario. Sí, bueno, só unha cuestión para precisar, moi pequeniña, realmente no tenemos tiempo. Yo lo que deduzco es que es necesaria esa comisión y que es necesario que retome el debate, pero realmente es que estamos en el ecuador de nuestro programa, de verdad. Hacemos una pequeña pausa publicitaria y volvemos enseguida, no se vayan.